Con respecto a la acción de gobierno de los socialistas, el BNG dice que ha sido decepcionante y negativa para el conjunto de Galicia. Pérez Bouza hacía referencia a la negativa a transferir nuevas competencias a la Xunta, como la de tráfico, o las dificultades puestas a la fusión de las cajas. En el caso de Ourense ponía sobre la mesa los procesos paralizados en la A56, la A76 o la Circunvalación Norte, los retrasos en el AVE, el tema de San Francisco o la depuradora. En todas aquelas cuestións absolutamente trascendentais para os intereses de Galicia, o goberno, a xuízo do BNG, tuvo un comportamento de falta de interese total por a defensa dos intereses galegos. Pero se nos referimos a Ourense, o balance aínda é peor, porque aquí sí que ningún dos temas que estaba plantexado a principio da legislatura se resolveu satisfactoriamente. Por su parte, el BNG cree haber hecho bien los deberes. Entre sus logros está la moratoria en la concesión de centrales hidroeléctricas en los cauces del Miño y Sil, que el gallego se hable por fin en el Senado y que la Real Academia Galega cuente con partida propia en los presupuestos del Estado. Pensamos que cumplimos dignamente ca labor que se nos encomendou de control do goberno, a labor que corresponde aos grupos que estamos na oposición. Foron múltiples as iniciativas que levamos a cabo interesándonos permanentemente por cuestións que afectan a Galicia e Ourense. Eu teño que decir con toda dignidade, pero tamén con toda claridade e con toda honestidade que, se non fora pola presencia do BNG no Senado, estos temas non existirían. En cuanto a lo que queda de legislatura, los nacionalistas quieren que el Partido Popular aclare cuál será su política en materia de la alta velocidad con respecto a Ourense. E o Partido Popular aínda non dixo absolutamente nada de si se vai a comprometer en serio co AVE a Galicia ou non no caso de resultar gañadores das eleccións xerais. Rajoy, cada vez que ven a Galicia, fala do que lle parece, do que lle interesa electoralmente ao Partido Popular, pero aínda non lle escoitamos ningún só compromiso con respecto a este tema que é absolutamente trascendental para Galicia.